Despois dunha tramitación absolutamente opaca e xorda dun pexón elaborado na escuridade dos despachos sen contar con ninguén, agora o Goberno municipal pretende converter a aprobación definitiva do novo plan xeral nun trámite exprés, nunha especie de novo paseo militar. É escandaloso que, tal e como recoñeceu hoxe María José Caride na Xerencia de Urbanismo, o Goberno de Abel Caballero pretenda levar a pleno directamente o plan xeral sen convocar o Consello Social da cidade, que é o máximo órgano consultivo de participación no que están representadas as principais entidades, institucións e colectivos da nosa cidade. Toda unha declaración de intencións dun goberno que pretende impoñer co seu rodete absolutista o plan xeral que vai definir o modelo de cidade para os vindeiros 15 anos. Creemos que é imprescindível, inda que for só por unha mínima decencia democrática, darlle voz aos principais colectivos e institucións da nosa cidade e, por iso, o Bloque Nacionalista Galego vamos solicitar formalmente que antes de levar o pexón a pleno se convoque unha sesión extraordinaria e monográfica do Consello Social. Esta decisión, a de evitar que o Consello Social se pronuncie, é só a guinda do pastel de xordeira antidemocrática no que Caballero insiste dende o principio. Primeiro, desmontando o Consello Sectorial de Urbanismo, despois reducindo o Consello da Xerencia a un convidado de pedra para a tramitación burocrática do plan, como se fose apenas un expediente máis, sen manter de maneira reiterada ningunha interlocución real co tecido asociativo e confinando a equipa redactora do novo plan á absoluta clandestinidade, como demostra o feito insólito sen precedentes de que só teña comparecido 4 veces diante do Consello da Xerencia Municipal de Urbanismo. Estamos diante da tramitación menos participativa e máis opaca dun plan xeral na historia da nosa cidade. Un plan que foi aprobado inicialmente só cos votos do Partido Socialista nun pleno apresurado en agosto, que tivo a súa aprobación provisional en medio do Nadal e que agora pretenden aprobar definitivamente como se fose un asunto menor. Unha tramitación que ademais coloca o novo plan xeral nun escenario de evidente inseguridade xurídica, non só polas eivas e inconsistencias graves como a falla de integridade documental do propio expediente, que foi advertida polo BNG nas nosas alegacións e tamén por diferentes informes sectoriais, senón, o que é máis grave, por deixar prácticamente sen efecto o proceso de exposición pública do novo plan. Primeiro, ao non atender debidamente as máis de 4.500 alegacións veciñas recibidas, pero sobre todo por introducir cambios sustanciais no planeamento inicial sobre os que a veciñanza, sobre os que as viguesas e os vigueses non puideron pronunciarse. Como son, por citar apenas 2 exemplos, a legalización do pelotazo urbanístico dos chalets VIPs en Cabo Estai nun ámbito que pasou de ter dobre protección ambiental por costas e polo seu interese do punto de vista medioambiental a se converter nun ámbito urbano consolidado ou tamén a intención de destruir 24.000 metros cadrados de zona verde arrasando a Carballeira da Barroca en Navia para a converter en solo dotacional para o Vigo Arena. Estamos diante dunha estafa antidemocrática, pero tamén de efeitos que poden poñer en xaque a viabilidade a nivel legal do novo plan xeral. Como xa dixemos desde o inicio, este non é o pexón que necesita a cidade de Vigo. E temos que lamentar o empeño de Abel Caballero de facernos perder a oportunidade de dotar Vigo dun pexón de toda a cidade e para toda a cidade. E por iso, hoxe, o Bloque Nacionalista Galego, na Xerencia de Urbanismo, votamos non contra un plan elaborado de costas á cidade e ao servizo dos poderosos intereses dos de sempre. Un non rotundo e coherente fronte a incomprensível abstención do Partido Popular que, por un lado, di criticar o plan, pero, por outro, facilitou a súa tramitación desde a Xunta e que leva meses urxindo ao Goberno de Caballero que o aprobe.
O BNG seguiremos a defender até o final, inda que sexa en solitario frente a PSOE e PP, que o novo plan xeral ten que avanzar cara a un Vigo máis sustentável, colocando o urbanismo ao servizo da veciñanza e do interese xeral. Un novo pexón que permita unha mellor vertebración territorial da cidade, deixando de castigar os barrios e parroquias como se fosen periferia, cunha nova mobilidade que pivote no transporte público e que garanta tamén o dereito á vivenda, mobilizando as máis de 22.000 vivendas baleiras que existen hoxe nunha cidade que carece dun parque público de vivenda protexida social en lugar de querer seguir alimentando os vellos estómagos especulativos de sempre. Un pexón que aposte, en suma, por unha cidade máis sustentável e verde fronte ao Vigo gris de cemento e asfalto que outros empurran con proxectos irracionais como a nova autovía ou a PO010 cos que pretenden tronzar as parroquias rurais que son o pulmón ambiental da nosa cidade.